Se 2023 foi o ano no que se bateu o récord de asuntos xudiciais pendentes en Ourense con máis de 16.000, este inicio de 2024 parece ir polo mesmo camiño, principalmente pola folga de abogados da quenda de oficio. Só entre o martes e o mércores suspendéronse 6 dos 10 xuizos que se tiñan que celebrar no xulgado do penal número 2 e non se espera que haxa unha solución a curto plazo. A folga recruouse, probablemente mantéñase o porcentaxe do 90% dos xuizos da quenda de oficio suspendidos, pero non porque os xuíces os suspendan, senón porque os abogados mostráronse rebeldes a que non lles queiran suspender os casos e por iso non asisten. Os xulgados ourensáns, segundo explica González, están a percibir os letrados para que asistan ao proceso e, en caso de non facelo, requirir o Colexio de Abogados para que impoña a sanción que corresponda. O xulgado do penal número 2 de Valladolid foi o primeiro en multar a un abogado que secundou a folga. Trátase de David Lázaro, quen foi sancionado con 300 euros por non acudir a unha vista. O letrado Arián González asegura que se plantexan darse de baixa de forma colectiva e que non está preto de acabarse a folga, senón todo o contrario.